As vendas no mercado central de A Magdalena de Ferrol recupéranse grazas a influencia de turistas na cidade. O marisco é o máis demandado polos que veñen de fora, sobre todo percebe e o bogavante. Os ferrolans apostan nestes días de calor pola sardiña, o xurelo pequeno e as xouvas. Xurelo chiquito a 5 euros, el outro va a 4 euros, os bacalaus a 4 euros, perceba 30, moi bueno, moi bueno, os calamares a 15, a merluza a 10 e a 7. El bacalao fresco a 8,50, luego la sardina a 4, la merlucita a 7, la parrochita que va a 5 y el lirio que va a 4. Precios a día de hoy, mejillón de la zona del Orbe a 3 euros, nécora del país a 20, tamaño mediano, camarón también del país a 40 euros el kilo, bogavante a 25, nécora del país pero más pequeña a 13, centella francesa a 13, percebe, hoy sí que tenemos variedad de percebe, a 15, a 22 y el mega percebe a 55. A sardiña segue sendo o peixe máis demandado e continúa tendo moito éxito entre os ferroláns. As vendedoras do mercado de Ferrol mostrannos diferentes maneiras de preparala para sacarlle todo o seu partido. A sardina la gente la asocia con asado salada, pero por ejemplo frita, rebozadita en harina e huevo igual que los bacalaos está moi buena, e logo rellena con unos tomatitos, un mejunjito por el medio, está moi buena tamén. Al horno, a la plancha, frita, rebozada con huevito e harina. Os comerciantes esperan que o mes de agosto tamén sexa propicio para as vendas de marisco e pescado, a pesar da subida do peixe as últimas semanas pola escaseza del nestas datas. Precios están moi asequibles, el percebe, por exemplo, se hubiera máis venta de la que hai, pues sería un percebe de 40 ou 50 euros, está moi bien de precio, moi bueno. Y el pescado está muy arregladito. A ver, el pescado a menudo subió un poquito, pero ya siempre sube en el verano también. Una porque escasea y otra porque es lo que la gente prefiere ahora en este tiempo. A auga é unha das principais sustancias que compoñen o noso planeta, ocupando o 71% da superficie da Terra, superando os 391 millóns de quilómetros cadrados. Esta enorme masa de auga forma os océanos, ou o que tamén chamamos o mar. A súa distribución non é uniforme, nin en superficie nin en profundidade. Así, no hemisferio norte ocupa o 61% da extensión total, mentres que no hemisferio sur representa o 81% da súa superficie. A profundidade a que chegan os océanos é moi variable, e aínda que a media se calcula en 3.800 metros, a Fosa das Marianas, zona de máxima profundidade localizada no Pacífico, chega aos 11.000 metros. Cóidase que, se toda a auga dos océanos cubrise a Terra nunha capa uniforme, esta tería 2,5 km de espesor. Podemos destacar varias características principais do mar. En primeiro lugar, é grande, cubrindo o 71% da superficie da Terra. É profundo, cunha media de 3.800 metros, e ten vida en toda a súa profundidade. É salgado, a salinidade media do mar é de 35 partes de sal por 1000 de auga. Tamén ten disoltos elementos nutritivos, pero estes son limitados e o seu reparto é moi variable. É continuo, e aínda que falemos de distintos mares e océanos, estes non están separados como os hábitats terrestres ou de auga doce. Está en circulación constante. Debido ás diferencias de temperatura, a salinidade e os ventos, as masas de auga desprázanse, tanto superficialmente como en profundidade, dando lugar ás correntes e os afloramentos, que son as subidas das augas profundas á superficie. Está en continuo movimento,
Ondas de diferentes clases e mareas producidas pola atracción do Sol e da Lúa teñen as augas nun constante ir e vir, cunha incidencia máis grande deste fenómeno no litoral. O mar e algún dos seres vivos que habitan nel son máis antigos co propio fondo mariño. Isto débese a que a deriva dos continentes fai que o fondo se vaya alongando ou estreitando para acabar formándose de novo. Coas distintas fases de glaciarismo que viviu a Terra ao nivel do mar, tamén variou o conxelárense ou desconxelárense os glaciares e casquetes de xeo polar, o que fixo variar a liña da costa, cubrindo ou descubrindo parte do fondo.